sociedade que sexa realmente democrática, nunha sociedade igualitaria e cuxo obxectivo sexa pois que todas as persoas teñan igualdade de dereitos. Nese ámbito, o feito de existir a educación pública é a única maneira que garante un acceso igualitario. Estamos vivindo neste momento un proceso de duro ataque a esos principios e onde vemos como o Partido Popular, con diversas fórmulas, está cuestionando o ensino público e estamos vivindo un proceso pois acelerado de deterioro do mesmo, con cambios normativos importantes que avanzan pois cara a unha concepción elitista do ensino e onde pois claramente se vai ir desmantelando e recortando dereitos. Onte mesmo víamos en moitas rúas deste país a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público protestar contra a LOMCE, pedir a súa derogación, a súa non aplicación, mais claramente pois aquí vemos un goberno que abdica da súa responsabilidade e que se pon pois do lado do goberno central con unha legislación que, como decimos, pois socava principios e dereitos fundamentais. En todo caso, os ataques ao ensino público non veñen só desde o ámbito legal, tamén estamos vendo como desde a Xunta de Galiza pois se vai producindo ese deterioro, reducindo profesorado, reducindo medios e recursos, reducindo dereitos como acceso aos libros de texto de ensino de maneira gratuita, mas tamén vemos como se van deteriorando as instalacións. E eu non son mestra ni son pedagoga, mas penso que os espazos onde se ten que impartir o sistema educativo pois tamén forman parte da pedagogía, é un elemento clave tamén de como se imparte, de favorecer ou non a aprendizaxe e, polo tanto, estamos falando dun aspecto que desde o punto de vista educativo tamén ten moita relevancia. E vemos como hai xa moitos centros no noso país que teñen problemas graves, non cuestións menores, sino problemas graves que non están sendo atendidos coa dilixencia nin están sendo respostados dunha maneira efectiva por parte da Xunta de Galiza. E un dos casos que temos pois é precisamente o que hoxe traemos, que é o CEIP de Pedrouzos, en Brión, un CEIP que ten deficiencias importantes, señor secretario xeral. Tiven a ocasión de poder desplazarme hai pouco tempo a visitar os espazos deste colexio e o que vin pois é realmente un centro que ten en algunhas partes unha situación lamentable. Así vemos pois como é un colexio no que hai pingueiras en distintos espazos, filtracións, falsos teitos estragados por acumulación de augas, fíxense hasta o lugar que se utiliza, que é a sala de usos múltiples, que é un lugar que se utiliza para os almorzos, mas tamén como ludoteca e como un espacio de gimnasia para nenos e nenas, ten unhas filtracións moi fortes de auga que cando chove, e sabemos que en Galiza chove bastante, pois non chegan os baldes de augas para poder facerlle frente ás filtracións que existen nese centro. Vemos tamén como hai outras aulas e outros espazos do centro onde tamén teñen este problema de pingueiras e comprobamos mesmo como onde está toda a instalación de informática nun armario hai unhas filtracións de auga moi importantes co problema que iso pode supoñer non só para toda a instalación, sino tamén de seguridade. E eu quero preguntarlle, señor secretario xeral, que faría vostede se tuvera pingueiras no seu despacho? Tardaría 3 meses, 6 meses en amañalas ou buscaría unha solución pronta para non ter que soportar esa situación? Ben, pois me parece que hai unha dobre vara de medir porque o alumnado deste centro leva moito tempo soportando esta situación que nos parece moi grave que chova dentro dos nosos colexios, que os nosos nenos e nenas teñan que soportar esta situación sin que vostedes actúen con dilixencia. Mais non son estes os únicos problemas que ten este centro. Estáse incumprindo a normativa de accesibilidade. De feito, hai un ascensor que está inutilizado, que está tamén con unha inundación nos seus baixos que non o permiten utilizar e temos constancia de nenos e nenas que tuveron problemas de mobilidade e que non tiñan a súa disposición este ascensor, mas tamén pregúntolle se vostede non considera que os centros educativos teñen que cumprir coa normativa de accesibilidade e que é presentable manter durante tantos meses esta situación. Temos tamén ese mesmo problema de accesibilidade en moitos dos baños que se vostede visita, sobre todo a parte antiga do centro, verá como hai
hai baños que, a pesar de que se limpen, sempre cheiran mal. E eu non considero que eso sexan, e nós non consideramos que eso sexan a mellor maneira, non, pois de que un neno ou unha nena pase unha parte moi importante do seu tempo. Tamén hai tubaxes oxidadas que están facendo imposible que se poda utilizar ou beber a auga da villa, e temos moitos outros problemas, non, como empozamentos que imposibilitan o acceso aos patios de recreo dos nenos máis pequenos. Temos tamén un depósito de gas inutilizado por fugas que lle supón un sobrecusto ao propio centro porque ten que recurrir a bombonas, é dicir, que estamos falando de deficiencias importantes e relevantes neste centro. Nós tamén sabemos que a Consellería coñece a situación e que se ten inspeccionado este centro, mais compartimos coa propia AMPA, compartimos tamén coa comunidade educativa que o que non valen son visitas e promesas que logo non se verifiquen, e que unha administración responsable e que funciona con transparencia ante os cidadáns ten que primeiro avaliar ben a situación e ten que dar solucións. E a nós, se yo digo, non nos vale a excusa de que non hai recursos, porque na Xunta de Galiza para o que se quere si hai recursos. E estamos vendo como se dilapidan miles de millóns de euros, que son cartos de todos e todas nós, que non son cartos da Xunta de Galiza, en publicidade e propaganda, mentre temos o importante sin atender. E o importante é que os nenos e nenas deste cole, como de moitos outros da comarca e de toda Galiza, teñan unhas mínimas condicións nas que se desenvolve a súa etapa educativa. Desde logo que a nós caésenos a alma aos pés a ver como se pode actuar, non, pois, digamos, con tan pouca diligencia ante un aspecto que é tan importante, porque desde logo a mellor inversión que pode facer un país, a mellor inversión que colectivamente podemos facer é na educación dos nosos nenos e nenas. E invertir en educación e invertir en profesorado, invertir en material escolar, mas tamén nuns centros dignos. E realmente penso que aí queda moito traballo por facer. Nós hoxe preguntámoslle por cales son a valoración que vostedes fan deste centro, pero o que máis nos interesa. Que van a facer para solucionar estes problemas e cando o van a facer, porque nós estamos fartos e fartas de promesas que logo non se verifican. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Turno de resposta para o señor secretario xeral.